Todo comezou cando deixei de estudialo. Ao deixar de estudialo xa, aí perdín algo. Pois ser galego falante é parte do que é ser galego. Chámome Andrea Dunia, son actriz, teño 28 anos e son galego xamaicana. Vivo en Galicia dende que teño 5 anos, fai 23 anos. Pareceme un atraso que non se ensine o galego cando se nace nun sitio no que se fala. Perdoa. Sí, dime. Podes me traer xeo? Como que xeo? Que o café que está moi quente. Ah, entonces hielo, ¿no? Bueno, iso, sí. Ah, bueno, vale, perfecto, ahora. Nos povos sí que sucede eso da transmisión natural sen atrancos, pero na cidade, por exemplo, iso non sucede. Ti chegas aquí falando galego e atopaste un montón de atrancos que te fan cambiar de idioma. Andar con grelos e con ovos encima, ou saber diferenciar cal é o grelo. Tendo tan cerca as xeracións como as dos nosos avós e os nosos pais que saben plantar, que saben cales son os tempos da terra, que saben tantas cousas de seu, telos tan cerca e non seguir transmitindo ese coñecemento, pareceme que é precisamente o que nos leva ao mal desenlace. Hola, bons días. Hola, buenas. Quería medio kilo de amorodos e 2 ou 3 zanouras. Amorodos non nos quedan ahora mismo, pero ¿qué era o segundo que querías? Zanouras. Zanahoria. ¿Qué se queda? Zanahorias. Ah, zanahorias, vale, perdona, no había entendido. Graciñas. Hasta luego. Cada vez máis fago o esforzo de responder en galego, para saber que sucede. Pero normalmente sí, eu cambiaba o chip cando me falaba en castelán e respondía en castelán. Pero agora, como teño amigas castelán falantes, que son galego falantes novas, eu vexo o esforzo que fan elas e intento facer o mesmo esforzo. E vexo que tampouco non é tanto esforzo, evidentemente. Falar galego non é tanto esforzo. Se só o 3% dos nenos que hai en Vigo aprenden a falar o galego, eso quere dicir que hai unha gran cantidade de nenos que están nun nivel de desconexión moi alto coa súa propia herdanza cultural. Porque a única maneira que temos de prosperar como pobo é seguinte unha liña. Entonces, nós non podemos chegar aquí agora e dicir nós somos os galegos. Temos que saber quenes foron os galegos fai 10 anos, fai 20, fai 30, fai 40, fai 50 e poder identificarnos con eles, non? Ou sentirnos identificados de alguma maneira e que nós seguimos, de algún xeito, as cousas que eles comezaron. Cando quitas unha árbore e pos cemento, matas a natureza. Bueno, pois eso é o que se fixo co galego, non? Pero se nós empezamos a ser outra vez fonte do galego, o mellor sigue fluindo. Non creo que falar galego che poña muros. É a xente que pon os muros. Perdoa, gustoume moito a peza que tocaches. Moitas grazas. Era muñeira de Ponte Sampaio. Aprendina na estrada. Na estrada? Es a estrada? Sí, sí. Ah, pois eu senti xilleda. Joder, pois mira que non é grande o mundo como para toparme como veciña aquí. Pois sí, somos veciñas. Pois eu tocaba nunha banda tamén. Sí, en cal? Na de Bandeira. Oh, que guai. Iso son cousas máxicas que nos acercan a xente, de sentir o mellor unha voz
e que nos recorde a casa. Falar en galego non safa, dá máis resaca co licor que de jarrafa. El acento así del monte, como que no. Urbanitas, el que sodes un fenómenos. Pongo termómetro, co galego causa febre. Apasionado por la roja, deja que celebre. Falar galego tan enxebre que vale para sacar as vacas do pesebre. Non deixes que medre ese dialecto e non empregues o galego nos directos, que podes asustar as grupis. Menuda falta de respeto. Non sexas paleto e fala castelán, e descubrirás que é moito máis xa. Tenía dos primos que hablaban en gallego e en el rebullón están. É máis perigoso do que crees. Falar en galego pode che causar estrés. Estás cego non o ves. Un novo falante ingresado cada mes. Xa ves, escribe en francés.